O Museo do Gravado de Artes está presente estes meses en diferentes cidades europeas cunha ampla mostra das súas coleccións. Obras de artistas como Picasso, Miró, Dalí, Castelao ou Goya poden verse en museos e centros culturais de Portugal, Italia, Alemaña e España. O Museo do Gravado de Artes está presente estes meses en diferentes cidades europeas cunha ampla mostra das súas coleccións. Obras de artistas como Picasso, Miró, Dalí, Castelao ou Goya poden verse en museos ou centros culturais de Portugal, Italia, Alemaña e España. En Madeira expóñense series de Salvador Dalí. En Milán e Roma coinciden exposicións conxuntas de Dalí, Miró e Picasso, mentres que en Augsburgo, Alemaña, inaugurouse a mostra Miren que gravures, con gravados españois. En Galicia, o Museo Provincial de Lugo e o Museo do Mar de Vigo acollen tamén exposicións sobre Castelao e a arte xaponesa contemporánea. O vicepresidente da Fundación Museo de Artes do Gravado, Javier Esposito Paradela, participou nas inauguracións internacionais, que se estenderán até finais de 2026.